Uns 200.000 euros. Iso será a cantidade destinada a este proxecto de intervención arqueolóxica que se desenvolverá en 2 anualidades e que prevé a posta en valor do Castelo da Lúa. A actuación irá con cargo case íntegramente aos fondos europeos que xestiona a Asociación de Desenvolvemento Local de Loa. Con esta actuación, basicamente, se vai visibilizar, se vai consolidar a excavación e vai permitir que xa a partir do ano que ven sexa visitable incluso pois polo interior, no perímetro, e teñamos máis elementos de referencia. Recuperar boa parte das pedras que neste momento están acopiadas ali nunha parcela municipal e dar un pouquiño máis de visibilidade a esa torre de homenaxe ao conxunto do castelo. É unha moi boa nova para este patrimonio, xa digo, é moi singular ese castelo, porque non hai moitos castelos que estean á beira do mar. El estaba e xogou un importante papel incluso nas relacións co Castelo da Rocha e a corte de Compostela no seu momento. A primeira fase do proxecto desenvolverase xa este ano. Cabe lembrar que a última actuación importante realizada neste espazo data xa do ano 2007.